chega a primavera, chega o bo tempo e chega o momento en que moita xente se anima a facer os traballos do campo e con iso pois chega a nosa comunidade unha problemática xa bastante recorrente, Maximino, da que queremos falar esta tarde contigo, porque o xoves pasado 2 homes perderon a vida no tractor, un Arzúa e outro na Pobra do Brollón. E Maximino, cales son os accidentes de tractor máis habituais? Por que seguimos á cabeza no que a accidentes de tractores se refire na nosa comunidade? Mira, eu coido que aquí influyen varias cousas, non? Primeiro, que o dono do tractor é o dono das fincas tamén. É dicir, non podemos obviar que Galicia ten un minifundio onde todo o mundo ten unha leiriña e ten un tractor e todo eso. Logo, tamén é certo que as persoas aquí maiores conducen tractores hasta moi longa edad. Hai xente de 80 e pico anos, 90 anos, que sigue conducindo tractores. E logo, depois, outra cousa importante é a meteoroloxía e a orografía do terreo. Quer dicir, aquí o terreo non é Castela. Claro. Isto non é totalmente plano. Aquí temos uns sitios para traballar que ten teliña. Entonces, bueno, aquí sí que había que facer, pois, mentalizar un pouco os fillos ou os familiares destas persoas maiores e, hombre, que chegado a unha edade onde un vai perdendo, digamos, capacidades, porque iso vai nos pasar a todos, ou vai nos indo pasando pouco a pouco, pois, hombre, que máquinas tan perigosas como pode ser un tractor que non as use. Claro, que tamén é moi difícil decirle a alguén que o fixeche toda a vida non o fagas, eu entendo esa parte, pero por iso o mellor que podemos facer, e nunca nos cansamos de facer no que anda aí, é recordar cales son os elementos de seguridade, porque eu entendo que un dos maiores riscos tamén é fíxose toda a vida. Os tractores tamén son vellos, que igual hai que renovar un pouco o parque móvil dos tractores. Subimos o tractor, Maximino? Bueno, súbete ao tractor. Cales son os principais erros que se cometen nos tractores? Mira, no tractor, unha das cousas máis importantes que temos é isto. O arco de seguridade, isto vai nos a protexer. E hai que poñer, e que parezca mentira, o cinto. O cinto de seguridade nun tractor podeche salvar do 90 e pico % de que che mate ou do que teñas un accidente grave. Por qué? Porque cando isto emborca, ese arco que está aquí, que parece unha tontería, parece que non vale para nada, o que fai é que ti non pegues contra o chan. Se vas amarrado, claro. Claro, se vas amarrado. Se vas solto, quedarías aí, non? E logo dispois, claro, a forma de conducir tamén. É que moitos dos accidentes son precisamente por eses desniveis, e fías que isto non é Castela, claro. E sobre todo moi importante incidir en aquelas leiras que, por exemplo, temos un desnivel así, que non se pode conducir deste xeito, non? Exactamente, non sei se temos un grafismo aí que se non o poden poñer, aí poderíamoslo explicar mellor. Pero tes un sobornache, alguén para que se puxeran o grafismo? Sí, para que puxeran aí o grafismo. Bueno, se teñen o grafismo, entón que Maximino para. Claro, mira. Como ver, aí temos, mira, normalmente nunca debemos de subir estamos falando de pendentes moi prolongadas, non dunha pendente normal, non empece todo o mundo a andar marcha atrás. Quer dicir, cando é unha pendente que é prolongada, mellor é facelo, como vemos no primeiro exemplo non, nin cando vamos sin o apeiro, nin cando vamos co apeiro, facémolo como pon no segundo, o sea, hacia atrás. Por qué? Porque a tracción normalmente faise nesta roda. Entón, cando nós vamos circulando, o que fai o tractor é levantarse de diante. E ao levantarse de diante, podeche emborcar, non? Logo, como vemos no terceiro, a forma correcta de subir a pendente sería co apeiro na parte dianteira, porque iso fainos de contrapeso. Siempre que sea posible, claro, hai veces que non é posible. Non sei se vistedes algunha vez que algúns tractores incluso levan un contrapeso aí diante. Precisamente é para eso. Precisamente para evitar que a transmisión de cargas... Porque son medidas que fanche perder moito tempo. Bueno, xa, pero... No traballo, xa, pero entendo que a xente igual se salta estas medidas porque fai... Vou cambiar agora a carga, se total son 10 metros, non? Claro, pero hai que facelo ben, claro. O problema é que nunha decisión destas dun segundo está entre a vida e a morte, entre ter un accidente e non ter un accidente. Maximino, falades de repartir ben a carga e colocar os apeiros, pero o que sí que vemos moitas veces tamén é, pois, outros... digamos, persoas, non, que levamos un poquinho con nos acompañantes no tractor, que entendo que isto tampouco será recomendable. Hombre, a ver, o tractor... Mais pasaxeiros. Mira, por exemplo, este tractor non leva... De feito, aquí, mira, ten aquí unha pegatina que pon que non debes levar aquí persoas. Pero sí que se ve moitas veces, non? Cando se fan estes traballos... Ves de todo, o sea, ves por aí por o rural e ves persoas sentadas aquí. Sí, por aquí atrás. Ves sentadas por aquí. Meniños, ás veces. Sentadas ou de pé nos apeiros, o sea, ves xente en todos os sitios, non? Solamente se o vehículo está construído e diseñado para un solo condutor e unha soa persona, non poden ir 3 ou 4, nin 2.